Pero séntate aí, ó. Vamos con millóns de pé. No, está mellor de peor. Eso foi... Está mellor de peor. Non miro. Bueno. Ese foi un portugués que foi de criado, ao lado dun grande señor. Senta, Óscar, senta aí. Mira, un pouco de pé. o señor xa era maior e puxose mal. Dixo, Xaquín, vaime buscar o doutor que teño un infarto, vaime buscar o doutor. Alá salo o Xaquín correndo encontrou o médico. Só doutor, o patrón fica moito doente, ten que vir lá para cima. Dixo, vou para unha orquídea, ten que vir lá para cima. Mira, vai para lá, chegou o médico, mírelle 39,8 de fiebre. Dixo, estas son as fiebres teresianas. Dixo, pero disto non morre. Dixo, mañán pola mañán, a primeira hora, veño eu que lle poño unha indición que aquí non a teño. E mentras, para baixarlle a fiebre, vamos recurrir á medicina tradicional. Vanlle poñer un huevo encima da frente. Comprende? Dixo, un ovo na cima da testa. Va a fazer iso. Mira, no outro día, esta mañá, chegou o médico. Estaba o criado portugués sentado na escalera, na porta da casa. Dixo, buenos días. Oh, bon día, meu doutor. Dixo, que tal o patrón? O patrón finou. Como o patrón finou? Dixo, o patrón morreu. Dixo, pero usted fixo o remedio de poñer o huevo encima da frente, como lle dixo. E só olles, comecei a tirarlle do ovo. E se vai só chegar á altura do peito. Retorcíase como unha cobra e berraba como un can adoecido. Coitadiño.